Vou contar unha cousa. Igual me queda longa. Pousar o teléfono, mentre estades facendo algo, escoitádeo, porque eu creo que vos vai interesar. É unha cousa que me pasou a mí, unha anécdota no chollo, que explica moi ben como eso que falo eu das dinámicas nos grupos, narcisismo cultural e todo isto. Pensei moito se contala, porque claro, ao mellor teño que volver a traballar a ese sitio, pero bueno, dá igual. Mala sorte. Esta idea de que nos traballos detecto moito a comunicación pasivo-agresiva. Moito. Mais aló do verbal, é dicir, é unha cousa así que se sinte. E que me serviu moito, non? Traballar en diferentes sitios para facer todas estas miñas análises que eu xa comecei a chamarlle desde a semana pasada a isto, estaba aquí escribindo sobre isto e dixo isto é a guerra civil dos afectos. Estamos as persoas nunha guerra continua de egos e dá igual de que sexa unha persoa máis próxima, menos próxima, todo se volve un quedar uns por riba dos outros. Dá tamén para falar da inmadurez que hai na sociedade, e que a anécdota é moi boa, e teño que contar, e daquela vai por diante, que cando pasa esta anécdota xa había mala cousa comigo, porque eu non me deixo manipular. Nos traballos, a parte emocional tamén se usa desde ese narcisismo cultural para ben que ti sexas máis sumisa ou entres no xogo de poder. O que se che dea mellor é o papel que che van dar. E é unha dinámica de grupo moi infantil moitas veces, inmadurez, sociedade inmadura, e se non entras, pois estás fodida, porque aí tes que defenderte. Mais tamén creo que podo explicar ou que poderedes entender cando o conte en que consiste priorizarte e defenderte sen atacar, non? Esa arte da guerra, vencer ao inimigo sen loitar. É unha cociña moi grande onde hai residentes e as persoas fan todas as comidas ali e son máis de 250 residentes. Ou seja, unha cociña competente. Hai persoal de cociña, aí estaría eu, e hai persoal de comedor, camareras e camareros. Na hora do almorzo, lembrade que xa había mal rollo porque eu non entrei nin sumisa nin entro ao xogo. Eu marcando límites. É dicir, eu veño aquí traballar, tento ser agradable, amable, todo o que queiras. Home, a veces pasádesvos tamén teño mala hostia, pero daquela un día estou eu preparando para o almorzo que sube aos andares. E na mesa, aquí, como a, non sei, 1 metro e pico, o persoal de comedor toma o café desa hora. E eu estaba, pois eso, aí, ao lado. Unha camarera estaba de aniversario. Unha camarera, para que vos fajades idea, pois máis bella que a min. Non sei os anos, que hasta non reparei en cantos facía, ni se xo dixo, máis bella que a min, pero persoas adultas, va? Saca un biscoito. Cantan ali o feliz aniversario de toda a carallada, e daquela chama polos nomes as persoas de cociña que estaban dentro da cociña, porque é o meu aniversario, vi de comer biscoito, lo hice yo e tal, todo moi bonito, e a mí non me chama, que estaba ao lado, sabes? Eu tampouco dixen nada, porque, precisamente, era moi consciente de que eu vivía nese punto onde eu me defendo, sen atacar, sen entrar nestes xogos, sen me emperrenchar e sen volverme sumisa. E isto xa é un traballo en sí, que xa parte do traballo que tens que facer isto. Ou seja, esta idea da exclusión do aniversario que parece infantil, non? Non, parece como unha cousa da escola que se exclúe a unha nena. Evidentemente, é un traballo, non é o mesmo que che pase isto que o tipo que che fai un ghosting despois de
dun ano, véndote, non? E de repente un día desaparece. Mais isto fírete. A ti, emocionalmente, somos sempre crianzas. Isto é infantil. Mais é certo que a túa crianza interior fírea como se tiveses 4 ou 5 anos. Mais somos persoas maduras. E o noso cerebro racional acolle a crianza e dille, a ver, tía, que imos para o medio século de vida. Isto é unha tontería, sí? Mais eu son consciente que isto é moi ferinte. E hai persoas ás que estas cousas lles doen moito, que ao mellor non chegan a este punto porque sucumben antes. Eu non. Iso, esa exclusión, ese rexeitamento en grupo, porque o fai a persoa que está de aniversario, co seu biscoito que fixo ela, e o resto do grupo cala. Sí? Co cal participan desa exclusión, esa persoa está me excluindo a min, estálle dando unha mensaxe ao grupo de que esa é a persoa que non é benvida. Sí? Que esa é a persoa da que podemos facer risa, a que lle imos facer mal, que xa eu xa avisara dunha forma moi explícita que non quería que se me falasen formas que se me falaban, faremos risa dela e todo isto. Iso é narcisismo cultural. E iso é unha dinámica de grupo que eu vexo no traballo, moitas veces, que eu vexo nos grupos de socialización, que eu agora vexo claramente nese momento e digo, pois vale, e eu, a miña reacción, cero, ninguna. É o teu aniversario, é o teu biscoito a ti, faz o que queres, con quen queres. Eu sigo ao meu, e o resto do xornal, pois sigo comunicándome coa cordialidade que te tens que comunicar nun traballo e na máis. Xa está. E para non entrar ao xogo, nin me fajo sumisa, nin me enfurruncho, nin comento con ninguén, ostra, non me deu o biscoito, é que, Dios mío, é que 4 anos mentais, sabes? 4 anos mentais. Lembro no 2019 que eu tentaba, e saía por Carballo, non? E tentaba, pois, estar un pouco encaixada na sociedade carballesa. E eu vía que había algo, pois ao mellor saía e pois paseino moi ben, mas sempre non podía identificar como agora, por exemplo, que cando eu que chegaba ademais soa no sentido de eu divorciárame no ano dantes, estaba como fora das dinámicas, non era capaz de detectar como se facían xogadas de desprezo ou de exclusión, ou incluso esas cousas pasivo-agresivas que se din, pois cando imos contar unha cousa que pasou o ano pasado, claro, como ti non estabas, que é tan sutil, é un narcisismo tan sutil, porque non é psicopático, é cultural. É cultural, é unha dinámica social. E eu, nese tempo que me descoloco da vida, moi ferida, digo de verdade, ostra, que a mí gustame moito dicir, pois sou unha tipa super sentida, tío. Mira, se todas esas persoas soupesen canto eu apreciaba o tempo que compartíamos, de corazón, eu, pois, cando saía ao viño, me sentía, por un lado, acollida, porque eu son unha tipa super carismática, non fai falta que eu diga, que xa se me ve, é divertida, e son unha persoa que me adapto moi ben ás dinámicas das outras persoas, estou moi afeita precisamente a tratar co público por temas de traballo, e por un lado sentíame tan acollida, e logo había algo que non acababa de cadrar, e despois, cando no 2022 me pasa isto cun par de persoas, eu adiqueime a pensar, eu pasei moitas horas como aquí en silencio, pensando, repasando, eu teño unha memoria da hostia, pero que quero.
E comecei a comparar con cousas que me ian pasando. Pensei moitísimo. E é isto. E que pasa aquí? Que ao mellor a xente non é mala xente, pero son persoas tan adaptadas a iso. Porque é que o caso do biscoito, que dis ti, pero como alguén pode comportarse como se tivese 5 anos? Por un anaco de biscoito. Mas ninguén detecta o absurdo, porque está totalmente normalizado. E eu, cando quería socializar en Carballo, tamén atopaba esas cousas. Mirando atrás, puiden detectalas. Teño gravadas momentos con persoas e digo, ostras, é que mal, non? E claro, eu que me dígovolo de corazón, se vos sirve de algo isto que vos digo, para analizar as vosas dinámicas, deixar de alimentar vínculos que non sabes que lle pasa, pero algo pasa, deixar de pertencer a lugares que dis é que sinto que vou forzada, é que non vou, é que non se pode explicar, porque se sinte, é algo que se sinte, pois deixádeme comentarios, se entendedes o que quero dicir. Para poder explicalo cunha linguaxe propia da filosofía oriental, se faz o traballo de ver isto e de analizalo, non? E comprender como ti te sintes así, non evadirte do que sintes, conectar. E poderías usar esa linguaxe da filosofía oriental para dicir que estás nun estado elevado. E que xa cando pasan estas cousas, ti é como se as vises desde riba e dixas, mira o que está pasando. Case como se te vises a ti mesma desde un estado elevado, desde esa adulta que sabe que iso fire a súa crianza, mais tena protexida, non? E iso é protexerse de verdade. E daquela non entra, non? Recólleste e acompáñaste ti. Claro, do biscoito é unha cousa así bastante ridícula, pero para que sirva para todo. Para feridas máis grandes, pois tamén é así, en vez de estar ali, ti, vai a carallo, pois ao mellor tes que chorar un mes. E permíteste iso, pero recollida, sen ir ali, como non me das o biscoito, sen ir ali a atacar, que mala xente sodes. Senón, ti contigo. Eso para min sería esa idea de ves todo desde un estado xa elevado, non? De consciencia, e non desde a soberbia. Non é un estado elevado desde a soberbia de estou por riba desde a soberbia, senón estou por riba desde a sabedoría. E non fago mal porque desde a sabedoría eu quérome e sinto compaixón por min e pola miña crianza e adícome a priorizarme desde ese coidado. Logo, estou por riba non precisamente porque non entro iso, porque podo ver desde outra dimensión todo o que pasa. E daquela, pois cando miras atrás e pensas, non, as túas feridas, daquela ti podes mirarte con compaixón. E se te miras con compaixón, é moi bonito, porque a compaixón é unha forma moi elevada de amor, sí? E sentir compaixón por ti xa non te victimizas. É como recólleste, logo acólleste e coidaste e amaste así, con letras moi grandes, non? Desde o amor por ti. Non quere dicir que non che vayan doer as cousas todas. Eu creo que tamén ese estado elevado de conciencia a min levoume a quererme moito, a coidarme moito, a priorizarme moito. Levoume tamén a esa soidade ética, a moitas veces conectar coa soidade desde ese punto de tía, eres moi disfuncional.
nese narcisismo, non? Eres moi disfuncional en sociedade e tes que retirarte. Mais sempre hai persoas. Sempre quedan persoas de arredor de ti. É que é moi bonito quererse ben unha mesma. É moi bonito. É moi emocionante.